Bos días, rapaces e rapazas. Se algún día bichedes algún videoclip, serie, película, que hoxe en día xa está un pouco eh, máis normalizado, este tipo de etiquetas nun vinilo, o mellor non sabedes o que é, o mellor sí, o mellor non. Pero basicamente estas etiquetas se puñan nos vinilos de scratch ou para facer scratch ou para facer turntablism para marcar o inicio do sample que se vai a usar. Non teño isto amplificado, vou a facer isto únicamente para que teñades unha pequena referencia, vale? Entón, se eu son o DJ, sei que o sample comeza aquí. Entón, trato de que empece aquí. E trato de traer, cando o disco xira, o traio para aquí. O manexo aquí. Que se me vai, sei para onde teño que traerlo exactamente, para aquí, que é onde comeza o sample. E isto tamén viña de moita axuda, ou ven de moita axuda, porque isto pasa moitas veces, como vos comentaba outro día, cando salta a agulla. Porque aínda que a agulla salte, temos esta referencia, entón é cuestión de xirar moi rápido. Si se nos saltou para adiante a agulla e está xa nun momento máis avanzado do disco, ou ao revés, non? Entón, é moi importante ter este tipo de referencias. Eu vin que a xente o facía de dúas maneiras, ou facía este tipo de etiquetas, normalmente con post máis cortos, estes son os que tiña eu na casa, para marcar os scratches, pero normalmente son máis blancos, son blancos e son finos, normalmente, E a outra maneira que eu vin de utilizar este tipo de marcas, ali foi a agulla, foi máis ben con rotuladores ou incluso con crayóns. Eu isto nunca o fixen porque a mí me dá moito medo, parece ser que non, pero a mí me dá moito medo encher demasiado o oco, porque o que fan é non pintar o inicio do sample, sino pintan todo o sample, e entón aí xa lles é moito máis fácil. Cal é o problema? Obviamente isto é un surco. Se ti enches o surco de pintura ou de tal, faz máis fácil que te salte a agulla. Sin embargo, eu as dúas persoas que coñezo que facían así, non lle saltaba a agulla. Creo que tamén era porque lle metían un peso a agulla que flipas, e ao final eso que fai é desgastar moito a agulla, desgastar moitos discos e ter que ir cambiando de equipo cada relativamente pouco tempo. Entón eu, se vades a tirar por algunha destas, eu recomendo esta, que é máis barata e máis sostible no tempo. Un saúdo.